O Día Mundial do Ril é unha oportunidade para reflexionar sobre o papel vital que xogan os nosos riles na saúde en xeral. O que comemos ten un impacto directo no seu funcionamento. Unha alimentación equilibrada pode axudar a previr enfermidades renais e mellorar a nosa calidade de vida. Por iso, hoxe traémosvos unha receita saudable e deliciosa. Un fiambre de pavo caseiro sen aditivos e baixo en sal perfecto para cuidar os riles e manter unha dieta equilibrada. Quedádevos connosco para descubrir como preparalo. Os ingredientes que imos precisar son unha peituga de pavo, unha culleradiña de allo en pó, unha culleradiña de cebola en pó, unha culleradiña de perixel en pó, unha culleradiña de pimentón e 4 culleradas de aceite de oliva. O primeiro será engadir todos os ingredientes secos nun cunco. A continuación, engadimos as 4 culleradas de aceite e mesturamos ben todos os ingredientes. Logo, engadimos o pavo e o adobamos ben con todo ese aderezo. A continuación, envolvemos ben a peituga no papel vexetal, evitando así que perda os xugos no cociñado. Por último, cociñaremos o noso fiambre no forno ou air fryer durante 20 minutos a 200 grados. Unha vez frío, gardarémolo no noso tupper e aguantaranos así na neveira ata 4 días para utilizar según demanda.